Pois non sei se chegaremos nin ao Nadal a apañar marisco, porque tal e como acabamos de ver as playas hoxe, que fomos a unha playa de Abrigo para mirar a ver como estaba o marisco, tal e como están o marisco, que está medio tocado, penso que non sei se non teremos que pechar. A menos de un mes da campaña de Nadal, pois os ánimos están bastante polo chan, porque con estes temporais levantóusenos moitísimo marisco, vimos de un cese de actividade de 6 meses, porque o ano pasado carriada morreunos todo, o marisco que se inventamos ainda non medrou e o que quedou atrás agora está nos levantando mal tempo e a verdade estamos moi desanimados porque vemos que a campaña pois está abocada ao fracaso. Estamos vendo que non levamos ningún mes de traballo e xa estamos abocados a outro cese ou a un paro biolóxico e isto non hai quen o resista. Hai moita xente que está mirando xa de ir para outros traballos, porque de feito nós baixamos cupos de marisco, baixamos días de traballo, e eu penso que aínda traballando 5 días ao mes non somos capaces de facer para o seguro. Pois eu o futuro, para ser sincero, visualizo que vou acabar en terra e vou a ter que facer o cambio canto antes porque xa teño 43 anos e a partir de 50 ou así pois vai ser moito máis difícil, entonces teñome que plantear agora e non esperar a que se hunda o barco de todo, porque este barco fai augas por todas partes. Que se é isto como siga así, o marisco eu penso que se vai acabar, porque eu non sei polo que é, cada vez no marisco na marea ganase menos.